Moitas grazas, señor presidente. Señoría, reitérolle o que lle dixen o portavoz do Partido Socialista. Eu sinto orgulloso do Servicio Galego de Saúde. Vostede non. Hai unha grave discrepancia. Vostede considera que o Servicio Galego de Saúde que temos é un servicio africano ou dos peores países do mundo, e vostede ven aquí a describir a apocalipsis do servicio sanitario público. Se nota que vostede non coñece o servicio sanitario público do país. Pero a sanidade pública é un orgullo para o presidente da Xunta de Galicia. A resposta é que sí. Para vostede non. Esa é unha gran diferencia entre o Partido Popular e En Marea. E esa diferencia vai a seguir existindo, señoría, porque vostede ven aquí e dice o que lle peta. Estamos acostumbrados ao seu rigor. Dice que os efectivos baixaron. E eu acabo de acreditar que temos 1000 persoas máis con contrato indefinido no Servicio Galego de Saúde agora que cando tomei posesión como presidente da Xunta. Ven vostede aquí, o show dice que baixou o presuposto non sei canto, pero vostede, como non distingue entre o presuposto sanitario, o presuposto farmacéutico, o presuposto total, eso lle dá igual. Mire, señoría, nós adoptamos medidas en materia de gasto farmacéutico. Por exemplo, dicirlle aos laboratorios que cando hai dous medicamentos e un deles é xenérico, que o lóxico é que se priorice os xenéricos. Vostede está de acordo nesto ou non? Xa sei que o seu grupo na anterior legislatura non estaba de acordo. Incluso nos denunciaron ante o Tribunal Constitucional, señoría. E o Tribunal Constitucional lle deu a razón a Galicia. E por iso, se facemos a comparación sin gasto farmacéutico, o gasto sanitario por habitante en Galicia medrou. Sí, señoría, medrou. Debería vostede ser un pouco máis riguroso e a xente que lle fai os papéis debería de estudiar un pouco máis. Porque vir aquí a dicir isto simplemente é unha butad que me parece impropia de unha persona que saiba en relación á sanidade. Mire, señoría, o gasto por habitante en Galicia en 2010 eran 1.333 euros. Si quitamos a farmacia, o gasto por habitante eran 1.000 euros. ¿Sabe canto é agora? 1.034 euros. Subiron 33 euros por persona, con 2.000 millóns de euros menos cada ano. Cal é o seu modelo sanitario, señoría? Dígame exactamente que comunidade autónoma Galicia ten que copiar. Porque supoño que países que vostedes defenden, donde non hai medicinas, supoño que ese non será o modelo sanitario que vostede me propón que copie. Mire, señoría, vostede, señoría, que chegou a este Parlamento sendo deputado por Lugo, dá unha volta por Lugo. Cando chegamos non había máis que un gran edificio, que, por certo, comezara o noso goberno e non foron capaces nin de equipalo. Equipámolo na súa totalidade e investimos 60 millóns de euros no Hospital Lucas Augusti. Aceleradores 2, medicina nuclear e hemodinámica. E na Mariña Lucense estamos facendo o plan director completo do Hospital da Mariña Lucense. E en Monforte, que as súas plataformas nos dicían que íbamos a desmantelar o hospital, resulta que hai servicios de endoscopia digestiva, servicios de quimioterapia e incremento no servicio de traumatoloxía. Señor deputado por Lugo, vaya vostede pola provincia e compare a sanidade herdada coa sanidade de agora. Mais nada, moitas gracias. Gracias, señor presidente. Réplica, señor Villares. Este deputado por Lugo estivo outro día